A directora xeral de Planificación e Ordenación Forestal, Luisa Piñeiro, visitou hoxe a comunidade de Montes Veciñais e Mancomún de Marcos, Picoñas e Feixa de Franqueirán, no concello de Ribadavia, para poñer en valor o apoio ás explotacións forestais afectadas polos incendios do 2025 para plantacións substitutorias, unha das liñas de apoio convocadas pola Consellería do Medio Rural. A día de hoxe xa se puxeron en marcha máis de 7,5 millóns de euros para esta línea de axudas. A Consellería de Medio Rural xa ten os anticipos feitos daquelas obras que todavía non se executaron, pero xa se lle anticipou o 50% antes de facer as obras e agora estamos á espera que todas as comunidades de montes presenten as certificacións cando executen as súas obras para facer xa efectivo o pago. Bueno, pois eu quero destacar a importancia do apoio da Administración Autonómica ás comunidades de montes con estas liñas de axudas. Como sabedes, pasámolo na provincia de Ourense nomeadamente, pero toda Galicia o verán pasado pois moi mal co tema dos incendios forestais e demais, e estas axudas pois o que significan e o que representan é a resposta rápida dunha administración que está ao lado do cidadán, como é o caso da Xunta de Galicia, que enseguida puxo en marcha recursos pois para que todas estas comunidades de montes onde houbo afectacións polos incendios puideran levar a cabo tarefas de repoblación e de arranxo de infraestructuras e demais. Eu creo que hai que valorar e destacar precisamente eso, o compromiso dunha administración como este caso é a Xunta, que está próxima aos cidadáns e que dá resposta inmediata aos problemas que se suscitan. Na parte forestal destacan un máximo de 100.000 euros para plantacións substitutorias, medida da que se beneficiou esta comunidade de montes. Un máximo de 50.000 euros para gastos de madeira moreada, queimada e de corta, recollida e estelado da madeira queimada non comercial ou traballos de sinalamento, cubicación ou taxación de madeira comercial en montes de xestión pública. Ata 15.000 euros para a reparación de infraestructuras de titularidade privada que se viron danadas e un máximo de 50.000 euros para a reparación de maquinaria e equipamento forestal danado en tarefas de colaboración na extinción dos incendios ou ocasionados polos mesmos.